Estamos aquí con Antonio Barros e Alma. Non se pode ter máis alma no que se canta ca esta parella, ademais na vida real tamén, verdade? Sí, correcto. Bueno, piano e voz maravillosa. Se fai o que se pode. Se fai o que se pode. Bueno, recordádenos que cantastes, chicos. Bueno, pois se fixemos unha pequena demostración do que facemos no noso espectáculo con mi alma, que é de boleros e baladas, cantamos E como é ser, coñecida por todos, non fai falta explicar máis. Fixemos o Quizás Quizás, no que participou o público moi amablemente, moi maravillosamente. Sí, hai que decilo. Logo fixemos tamén Como yo te amo. Como te amo, fantástica versión, Te amo, unha baladita destas románticas moi coñecida. E logo pa porlle o colofón metimos nun embrollo a Juan. Sí, a Juan. É que a veces, bueno, Pero ese embrollo estuvo de maravilla, porque tamén houve aí un xogo un pouco sensual entre eles, que meteron ao público no medio, e eso estuvo fantástico, maravilloso, maravilloso. Bueno, estades triunfando, eso é indudable, non? Que pasou, cando sae ese disco? Decidillo a nosa xente. O ano 2022. Temos aí a data casi, só falta ultimar, pero no 2022 doxe nun ano posiblemente este a cousiña xa finiquitada. Doxe nun ano quedaremos de novo para escoitarvos. E para seguir o camiño de Vieiras Amarelas. Moi ben. Vieiras Amarelas, recorden, no? Vieiras Amarelas, que bonito. Por algo, por algún motivo? O camiño de Vieiras Amarelas, que é o camiño de Santiago, vale. E facendo tamén analogía co Mago de Oz. Ves, eu sabía que algo me soaba. Porque ao final pues, comparten ese camiño, non? De que a xente que empeza o camiño empeza pois, moitas veces por unha dificultade, por cando remata é outra persoa, que ao final é o que pasaba cando facían o camiño en Oz, non? Cando iban hacia Torre Esmeralda, que ao final o que buscaban estaban dentro dun. O camiño do corazón, chicos, unha vez máis, verdade? Sí. Pois moitísimas gracias. Nada, gracias a vos. O placer. E noso.